Como decía Pilar, dentro da literatura galega, non só infantil e juvenil, tamén é interesante amosar a bibliodiversidade. Entón, na parte das autoras quixemos traer representantes de distintos xéneros literarios, sí, perfecto, de distintos xéneros literarios, e tamén na poesía, Pilar, escollemos a Susana Arins. Non é que fixese, bueno, poesía eu non, bueno, o que queiramos. E que moitas veces non hai lecturas ou hai lecturas que non son especificamente infantís e juvenís, como as alumnas, por exemplo, ou que encontrar a miña historia non foron creadas especificamente para o público infantil e juvenil, pero sí poden ter esa lectura e sí poden ter un público a partir de cuarto da ESO, probablemente, e o bacharelato. Entón, bueno, tamén capturar lecturas que non son especificamente para este público, pero sí teñen unha lectura que se pode. Entón, quixemos facer unha mostra de que nos distintos xéneros se pode tocar a memoria. Empezamos con Iria Morgade, licenciada en Ciencias Políticas. Temos que agradecerlle moito que este hoxe aquí, porque quen pasou por un proceso traumático de presentar unha tese de doutoramento sabe o que é. Ela aínda non a presentou, pero depositou unha ainadiña, e cando lle fixemos o convite, pois estaba así con un pouco de ansia por todo ese traballo, pero grazas polo esforzo de vir e de acompañarnos. Ela tamén é docente, está no Instituto Luis Seoane de Pontevedra, non de Historia, non de Historia, da formación profesional, pero ela é investigadora, pertence ao grupo Isagra da Universidade de Santiago de Compostela. Algúnas das outras obras que ten, ela colaborou nun libro que tamén pode ser interesante, publicado por Galaxia, Golpistas e Verdugos, de 1936, Historia dun pasado incómodo, coa coordinación, libro coordinado por Lorenzo Fernández e Antonio Míguez, e iniciouse na narrativa con Verbas Noir, que foi o premio Biblos, pero o libro polo que a convidamos hoxe é Quen escribirá a miña historia, un libro que se publicou ano pasado, non? Sí. Foi un libro do ano pasado, publicado tamén en Galaxia, que foi galardonado co premio Antón Losada Diéguez, centrado nos campos de concentración de Oia. Descubre moitísimas cousas que, bueno, moita xente non sabíamos e que pode ser ben interesante para a rapazada. Entón, deixamos vos con... Bueno, pois, moitas grazas por este convite a estar hoxe aquí. A organización, por facelo posible, a Eva Mejuto por pensar outra vez na novela, non? Por segunda vez xa. E deixádeme que o que un pouco que vos quero trasladar o comece facendo, pois a través da sorte que teño, non? De compañeiras de viaxe hoxe, non? Destas obras, non? Paula Carballeira, non? Que teño aquí, que teño a sorte de ter aquí ao meu lado, coa súa obra As alumnas, nos achega o que foi a represión do magisterio a través de dúas alumnas, non? Esta historia, para min, trasladoume de cheo a historia do meu bisavó, Bernardo Mato Castro. El foi asasinado no verán do 36. El, como María Barbeito, era un mestre que levaba a cabo métodos innovadores na aula. Eu coñecín a súa historia, como toda a miña familia, nos anos 2000, cando a miña avoa, que era a súa filla, era xa unha anciá. Eu era un adolescente. A súa historia, coñecela, pero sobre todo coñecer a ocultación desa historia, non? Foi un feito fundamental para comprender o que logo foi un dos meus motores de vida, que é dedicarme á investigación sobre a memoria e sobre o golpe. Por outro lado, o Triángulo Vermello, do que tamén agora falará a autora, trata a historia de Mercedes Núñez Targa, que foi unha loitadora antifascista e nos seus últimos anos loitadora pola memoria tamén. Ela, ademais de ser protagonista desta historia, é tamén protagonista da tese doutoral que estou rematando, deste feito traumático, como ben dixo Eva, que estou aínda superando. Estar nesa posición dentro do mundo académico tamén me levou a poder coñecer de primeira man o que
dentro do mundo académico, sobre todo nunha nova corrente historiográfica, que os ademais temos a sorte de ter aquí a unha das súas representantes, Conchi López, que dende a USC está facendo un traballo ímprobo, non? Por investigar de forma rigorosa o que foi o golpe de Estado, o que foi a violencia posterior, non? Fixo que puidese ver como dentro dese mundo, non? Existe certo consenso sobre esta descripción, algo que non acontece na sociedade, non? Onde un discurso totalmente diferente, o da guerra civil, o desas vellas feridas que mellor non tocar, sigue sendo bastante dominante, non? Entón, por iso, unha das ideas fundamentais para que me levou a escribir esta novela é poder difundir esta descripción, non? Que grazas a investigadoras e investigadores novos está saindo, se está consolidando, poida sair, non? Poida sair fora dai a rapazada, a mocidade, sociedade en xeral, para un pouco rachar dunha vez co discurso da guerra civil. E se falamos de rachar nese discurso, pois a novela, a obra de Susana Arins é fundamental, non? Porque ela é unha familiar, non? Dun verdugo que descobre a verdade dese verdugo. E isto rompe, racha totalmente con esa guerra civil, con esas feridas que non hai que tocar, porque un deses argumentos que se elaborou ao redor dese discurso é que os descendentes dos verdugos non teñen por que exporse a esa situación. Entón, obras como esta, situacións como esta, amosan que iso é unha falacia ao final. E por último, a obra teatral Anai, que fala un pouco da historia das irmás Touza, que axudaron a moitas persoas que fuxían do nazismo a fuxir, o que fai é situar a Galicia e situar o Estado español dentro dun contexto o que se lle negou. Un contexto que foi o dos fascismos de entreguerras. Sempre o réxime franquista foi considerado menos malo, o que se chamou a excepcionalidade ibérica. Extraémolo do seu contexto, de ser un fascismo máis, de forma que a súa explicación del mesmo quede moi eivada, se non entendemos nese contexto. Se alonsamos do fascismo, franquismo, é menos malo. Estos serían un pouco os piares da novela ou as ideas que están no cerne dela. Entón, a pregunta sería como intentei trasladar isto, todos este nido de ideas. E como un pouco se titulaba, eva moi ben o título, a memoria debuxada, esta intervención que estou facendo, o fío da novela son os debuxos, as inscripcións, aquilo que os presos, as persoas presas nos campos de concentración deixaron nas paredes. Que aconteceu en campos de concentración, en lugares de reclusión en xeral, ao longo do Estado. Eses debuxos son fío condutor en dous tempos. Por un lado, un tempo que serían os anos 2000, cando dúas personaxes que viven nese tempo descubren os debuxos, e outro tempo que son os anos 30, cando a persoa que é protagonista dese momento debuxa nas paredes. Debo dicirvos que a novela é ficción. É ficción, son ficción os personaxes e os lugares que describo, pero están fortemente vinculados, inspirados en feitos reais. En concreto, no que aconteceu no Mosteiro de Oia, que foi campo de concentración, e na comarca do Baixo Miño. Deixademe que recupere unha frase que me pareceu de como a beleza dun lugar terrible, que falaba de Manuel Rivas, pois sería un pouco tamén o que se pode trasladar no Mosteiro de Oia. A beleza dese lugar impresiona máis se sabes o que aconteceu nel. E tamén, un pouco na comarca do Baixo Miño. Pero, aínda que é ficcionado, esa posibilidade que ofrece a novela para traballar na aula vinculase moito cos lugares, nos permite
viaxar ou poder viaxar na última fase da lectura, por exemplo, facer unha visita a ese lugar, o Mosteiro de Oia. Porque, bueno, son unha firme defensora da potencialidade que teñen os lugares para trasladar o coñecemento, non? Para poder achegar o que estamos narrando ás persoas que están vivindo. Pisar o mesmo espazo, ponnos nunha predisposición totalmente diferente a estar noutro lugar, non? Entón, bueno, aquí vos traio algunha fotografía do propio mosteiro que agora está en rehabilitación, pero pola intención dos propietarios, que sempre foi moi aberta a tratar o tema da memoria, é posible que cando acabe a rehabilitación sega habendo posibilidade de visitalo, e de feito os debuxos foron restaurados por esa propiedade e cando eu os vin por primeira vez xa estaban musealizados, como aparece na fotografía. O que foi ficción é, se liches esa novela, se desa ler esa personaxe dos 2000, recibe un impacto moi forte ao descubrir os debuxos, na realidade trasládase a miña propia impresión cando descubrín así, pero tamén a dos propios investigadores anteriores que os descubriron, que se quedaron fortemente impactados ao descubrir nun espazo en ruínas eses debuxos que sobreviviron as décadas. E por que impresiona tanto? Porque ao final son as víctimas as que nos están falando directamente, nos están interpelando a través das paredes, a través das décadas, sobrevivindo ás veces en condicións que podes dicir, como puido isto sobrevivir chovéndolle enriba? E o facían, o fixeron as víctimas no último lugar que lles quedou. Era o seu último espazo. E por que o seu último espazo? Ben, porque as persoas que estaban presas en campos, en prisións, non eran tratadas como humanos. Unha das fases que se estuda sobre un proceso de violencia exterminadora ou xenocida, como foi a franquista, é a fase da deshumanización. Non tratar as persoas como humanos fai posible que sexa lícito ou que sexa menos malo exterminalas ou matalas. Se as tratamos como animais, se son ratas, non pasa nada por asesinalas. Rompemos esa barreira. E por iso elas son tratadas así, como animais. Pero que os animais, por agora, non debuxan, non escriben. Por iso, ao final, que escriban é un acto de rebelión das persoas que estaban presas. Sigo sendo humano, escribo e debuxo. Aquí vos traio algunhas dos debuxos que estaban en Oia, ainda cando estaban nas paredes. Se vedes os debuxos, non sei se se ven ben dende aí, non se ven, non se aprecian ben. Porque vos iba a preguntar que anos creeríades que teñen as persoas que dibuixaron iso. Non sei se Paula o ve mellor desde aquí. Eran, son debuxos, un fortachón, un debuxo dunha cariña así totalmente infantil, un bodegón con comida. Podería vernos a cabeza nenos, ou case nenos. É que no Mosteiro de Oia en concreto, a maior parte das persoas que estiveron presas eran rapaces de 17 e 18 anos, dicir, nenos, E hai outra das posibilidades que pode enlazar esta novela coa rapazada. Os protagonistas son persoas da súa idade, máis ou menos, que estaban aí e que debuxaban, o mellor, a súa última película que viran ou esa comida que botaban de menos. Hai moitos exemplos deste tipo de debuxos, pero tamén hai exemplos brutais dos seus últimos recordes tamén, posiblemente, como bombardeos. Imaginadevos nese momento descubrir a primeira vez que viran un avión, seguramente eran avións nazis. E vos dicía que todo é ficcionado, pero realmente non contei toda a verdade. Hai unha única cousa que sí que é verdade, é o nome da personaxe dos anos 30, a personaxe principal, que é Eugenio Blanca. Eugenio Blanca escribiu isto nas paredes do Mosteiro de Oia, leovolo por se non o ledes ben. Aquí llegó el día 12 del 2 del 39 Eugenio Blanca y salió para el cementerio el día 18 del 4 del 39. Esta é a inscripción que máis impresionou tanto a min como as persoas que cunha lanterna aínda descubriron esta inscripción, porque era moi común, é moi común atopar inscripcións que digan aquí llegou el día tal, pero que non é común é que se remate a frase con saiu para o cemiterio.
Porque se nos preguntamos que cemiterio, é cando podemos comprobar que é peor do que pensábamos, non? Porque no Mosteiro de Oia non hai cemiterio. Había un cemiterio improvisado que crearan os presos, pero que nos anos 80, coa construción dunha piscina nunha propiedade que xa estaban facendo unha casa, pois colleron os osos e non se sabe onde quedaron, non? Anos 80, estábamos na democracia xa. Os investigadores que trataron máis sobre o Mosteiro de Oia, Carlos Meisome, Javier Goberna, atoparon rexistros de presos, pero non aparece Eugenio Blanca. Se volvemos á inscripción, esa impresión que nos causa, quizáis aínda é maior se vemos o seu baleiro, ese baleiro que deixa o que Eugenio, que é un desaparecido, e segue a ser, a día de hoxe, un desaparecido. A desaparición forzosa é un crime tipificado como de lesa humanidade, e por iso non debe prescribir. E a desaparición forzosa foi algo que os franquistas, os golpistas, fixeron de forma masiva. Non foi un caso illado, non foron odios veciñais de un veciño contra outro que fixo desaparecer unha persoa, non. Foi unha práctica xerarquizada, executada de forma organizada polos golpistas. Un pouco estas cuestións sobre a violencia franquista era o que quería visibilizar coa novela, amosar esa natureza que está moi estudada cada vez máis dende o mundo académico, pero que parece que siga habendo un muro para que se poida expandir pola sociedade. E intentei facelo a través dun dos milleiros de desaparecidos. A novela é unha ficción a unha vida que non existe. E ao final non existe, pero se vos fixades, se non fose por el mesmo, por Eugenio Blanca, que escribiu na parede, sí que non existiría, non? Ao final, el mesmo fixo un acto de resistencia ante o fascismo, o seu último acto de resistencia ao fascismo, para chegar a nós e para que poidamos, a través desa desaparición, a través da súa vida non vida, poder entender a dureza, a crueza do que aconteceu, non? É un pouco, se falamos desa memoria que chega a través dos debuxos, pero a memoria ao final construíse no presente, tócanos a nós construíla. É un pouco sobre a construción da memoria e como facelo, intenta tamén tratar a novela. E, sobre todo, tratar o tema da memoria negacionista da transición. Vos falaba dunha fase, a fase da deshumanización, hai outra, que é a última fase que se pode tratar cando hai unha violencia xenocida, que é a fase da negación. Os perpetradores, despois de executar esa violencia exterminadora, soen facer un acto de negación, negar que se producise. Como aconteceu isto no Estado español? A través do discurso da Guerra Civil, que se consolida na transición. Esas culpas compartidas para disipar, para case, dixéramos que borrar ese debuxo de Eugenio. Isto trasladase un pouco a través da metáfora de Alba e Manuel, que son as personaxes dos 2000, e a súa particular e contradictoria ás veces loita pola verdade. E un pouco penso que esa loita pola verdade é a que hoxe nos ten a todos e a todas aquí, unha loita pola verdade que é complexa neste momento, porque seguimos a loitar contra ese negacionismo cada vez máis galopante, pero isto, é unha pequena fiestra a un mundo diferente no que sigamos a defender a tolerancia, a diversidade, a democracia, a través da difusión e do traslado ás rapazadas, ás novas xeracións. En ese proceso é fundamental comprender como é o fascismo, como son ese tipo de violencias, para poder percibilos e distinguilas no presente. Só quero rematar facendo unha pequena mención aos xenocidios que están presentes hoxe en día. Hai alá ao fondo unha Palestina, é fundamental seguir a denunciar o xenocidio palestino, negado e perpetrado co apoio cómplice dos nosos gobernos, e tamén
o negacionismo que sigue a executar o Partido Popular esta semana facendo unha negación de que houberan mortos na illa de San Simón, non? Cando xa saíron diferentes investigadores que trataron o tema con detalle a amosar algo que evidentemente non é un erro, non é que non o saiban, é que o están negando, non? Siguen a perpetuar esa fase negacionista, non? Que é fundamental para seguir a blanquear o fascismo como se está facendo na actualidade. Nada máis, moitas grazas. Me cambio...